Ola amigas e amigos de Mallando no Android. Hoxe imos falarvos aquí do Xperia S, que é o terminal top gama de Sony Mobile. Como sabedes, o Xperia S presentouse durante o Mobile World Congress deste ano. Ben, pois imos xa falar do que é o terminal. Como vedes, o seu deseño caracterízase por ter unhas liñas marcadamente rectas. A parte frontal ocupa casi toda a pantalla, e os acabados traseiros pois son plásticos, pero bastante elegantes. E ademais ten un aspecto que fai para min moi elegante, que esta liña inferior de cristal transparente. Imos comprobar como é transparente. Se ponemos algo rosa, vedes que vese por abaixo, non? E bueno, a min ese aspecto, a verdade, que me gusta moito, me parece moi interesante. Logo, en canto a botóns e conexións, temos un botón de acceso directo á cámara, un botón de baixar e subir volume, o conector HDMI, na parte superior o conector de jack 3.5, o de acendido apagado, e no outro lado o cargador micro USB, que ademais é por onde tamén podemos conectar o ordenador. Na parte traseira temos unha cámara de 12,1 megapíxeles, da que xa falaremos despois, o flash LED e o altavoz. Na parte frontal temos unha cámara frontal para videochamadas e un LED para notificacións. Se o abrimos, vemos que ten ranura para micro SIM, funciona con tarxeta micro SIM, non ten ranura de micro SD, non poderemos ampliar memoria deste xeito, e tampouco se pode poñerlle unha batería extra, porque non se pode sacar, non? Poderíase desmontar, pero é outro tema. Se pasamos xa a falar do que é a parte software, dicir que polo de agora ten 2.3 Android Gingerbread, pero xa ten confirmada, por suposto, a autorización a Ice Cream Sandwich para este mesmo mes de xuño. Como vedes, vai moi fluido e ten Android con unha capa de personalización de Sony, que entre outras cousas pois ten este dock coa súa función teléfono aí, con esta parte inferior cando nos movemos polos menús, estas opcións que nos permiten eliminar aplicacións de xeito sinxelo. Xa temos visto noutros terminais que temos analizado aquí en Mallando no Android. E tamén unha serie de widgets que son moi vistosos, como este de contactos, este de control de enerxía ou este do tempo. Ademais, conta con chip NFC, que, como sabedes, sirve para ler información, para pagar en diferentes servicios de transporte, etc. E que cada vez está tendo máis importancia. Temos aquí a tarxeta de acceso ao Mobile World Congress. Imos achegalo para que vexades como funciona o NFC. Temos a tarxeta, achegámolo, non la lé, e xa nos permite facer algunha acción con ela. Neste caso, almacenaría os datos de contacto. Despois, outro punto moi forte no que Sony quizáis o mellor fabricante que temos en Android é na cámara, non? As cámaras de Sony son moi boas, como dicíamos, a principal ten 12,1 megapíxeles, e a verdade é que ofrece multitude de opcións como recoñecemento de escena, barrido panorámico, 3D simulado, claro, que só ten unha cámara, esas diferentes esceas, e a verdade é que a calidade de imaxe é realmente boa. Temos aquí máis opcións da cámara. E agora imos ensinarvos tamén como sería o menú de axustes, para que vexades un pouco como se diferencia de outros, non? E creo que nada máis por este terminal. Como vedes, vai moi ben.
realmente interesante. O que sí, a batería é un pouco escasa, dura o día, pero xusta, bastante xusta. Algo que é un pouco serio, porque temos que ter en conta que, como vimos antes, non se pode cambiar a batería. Non podemos ter unha batería extraíble, non? Pero polo demais é un gran terminal que paga a pena e que a nos ten gustado moito.